Para nos é unha honra que dende o noso servizo de Patrimonio Documental e Bibliográfico se colabore na primeira homenaxe a Xaquín Marín. Este libro é unha mostra máis do talento do país, xa que é colectivo e reúne ao alumnado mozo do Garaxe Hermético, pero tamén a profesores e persoas xa consolidadas, como o propio Kiko ou Miguel Anxo Prado. O que lles propuxen os alumnos, escaneei todos os libros, subinos a un grupo en Facebook e lles dixen, escollede unha tira e vamos a reactualizar a Gaspariño. Pero vamos a reactualizar a estética. Vamos a poñelo, xa non é un neno dos anos 70, é un neno do século XXI. Pero non vamos a cambiar ni unha coma, nin nada do texto original. Por que? Pois porque teño un obxectivo, demostrar que esas tiras de Xaquín Marín siguen estando vixentes e siguen falando de problemas que temos hoxendía no noso país. Gaspariño colou e non tuve ningún problema coa censura. O sea, que un neno podía decir cousas que non podían decir os maiores. A cousa foi un gol para a censura. E así seguín. Despois de Gaspariño fixen outras cousas, pero xa para publicacións a mellor que se atrevían máis, e sigo nas mesmas. Así naceu Gaspariño.